Hola, benvidos un día más a unha esta sección de entrevistas de Atlántico TV. O sea, acompáñenos Oscar Cobos, goleógrafo, bailarín e artista que ven eh, este viernes a presentar su último montaje. Hola, Oscar, ¿qué tal? Hola, como estamos? Benvido. Muchas gracias. Bueno, contanos que podemos ver en Auditorio Municipal este viernes. A ver, este viernes eh, presenta es bailador, eh, quien digo, eh, um, o que ides ver, xente que veña vai ser eh, as músicas de, da, do que quizáis foi o mellor grupo de música galega eh, nos últimos 20 anos como foi de Robueto nese momento no? do cal eu me confeso fan, admirador, grupi como lle queiras chamar eh, son as súas músicas levadas ao terreno da danza no? da danza galega no? pero a danza galega entendida dende hoxe en día, sen, sen os estereotipos que se asume a danza galega na SEGA, ¿no? Por exemplo, cuestións como vestían o atuendo tradicional galego, eso desaparece, eh outro tipo de atuendo moito máis cómodo, moito máis do hoxendía. Eh, basicamente é un espectáculo pensado para divertir dirixindons. É decir, non non está pensado de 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 nenhuma óptica introspectiva, non, non, eh, eu entendo que a, a, música explícase a sí mesma e a danza explícase tamén a sí mesma. Entón, isto é basicamente un divertimento eh? levado a estea. Eh? E que, curiosamente, non pretendendo contar ninguna historia eh? dende un dende, dende, dende o principio, resulta que conta moitas historias, porque hai moita xente que se ve reslexiada eh? no que pasa na estea. Eh, bueno, pois pues, nada, convido aquí a todo o mundo da xigabe de Ligo a vir o próximo este ventre. Porque, bueno, es, como decías, eh, a súa base é ¿no? eh, a danza tradicional, pero con a misión contemporánea. Con visión moito máis contemporánea. Decir, Porque tes unha formación eh, clásica de danza en plan eh, tradicional, non? E sí, eu formei en Cantiga de en Santiago de Compostela, hai moitos anos. Eh, Ese é a miña formación. Despois formei en outros, en outros eiros da danza pero eh, me conta de que eh, xa non sou un momento e eh, se ven a música evolu evolucionara non cara a, cara outras a outras eh, para outros portos, vamos decirlo así. O mundo da nosa tradición galega sempre estaba como dando voltas no mesmo na mesma no, no mesmo tornillo, vamos a decirlo así, en mesma, a autorca, dando voltas no mesmo tornillo. Entón dixen, no, isto hai que romperlo de algún xeito, sen desmerecer, sen desmerecer esa tradición heredada, eh, pero entendendo que vivimos no século XXI, entendendo que, que, que xa esas, esas formas teñen que evolucionar né? Eh, cara a outros lados. E foi o que, o que fixen mesturar os elementos da danza tradicional galega con elementos pois, pues, da danza contemporánea, con elementos da, do mundo do tango, con elementos da, das danzas folclóricas argentinas, por un caso. Eh? En, en, en eso todo tratado dende, o, dende que un movimento eh, que se xa o máis fluido e o máis acorde ca música posible. E que música vai acompañar a, gestos pas? pasos? Pois son, é, son as músicas de, de Berroueto, da, son varios cortes da, da súa discografía, eh. non están eles en directo, xa me gustaría, non, eh, xa me gustaría, todo xa andará, eh? todo xa andará. Eh, son es unha serie de cortes, son doce coreografías inspiradas en doce músicas deles dos seus cinco discos. Eh e eh, penso que quedou un traballo moi lindo eh? de feito un día estábamos os, os directores mirando así un ensayo eh, estábamos mirando a o elenco bailar e mirábamos entre nos dicindo, nos quedou bonito <laughs> nos quedou bonito bueno, esta é traballo eh, eh bueno, esta a túa compañía sí. no? eh, canta xente canta xente depende desta compañía pois pues mira, agora mesmo no como unas 15 persoas. O sea, entre entre elenco eh, técnicos, eh a persoa adicada a redes e medios, eh, distribuidora distribuidora, demais como unas 15 persoas. E, e como ter unha compañía galega eh con oá con, con un programa galego complicado. Complicado. Muitas veces eh a min pásame de de a min mesmo quen me mandaría a mí meterme en sementantes eh fregados. Pero bueno, eh eu un eh, aquí en Galicia, supoño que en Galicia en todas partes. Non me está exento de moito traballo, eh sobre todo o que máis o que um, carraxe dá é cando cando ti petas as portas, ¿no? Simple eh simplemente para que para poder presentar unha proposta ou cando mandas emails ou cando chamas por teléfono, eres que o traballador o máis minga. Porque nunca ou poucas veces te atenden ou a primeira, ou a segunda, ou a terceira. Eh, estamos fartos de mandar emails, estamos fartos de, no mira sin sí, manda por favor la información a tal a tal departamento e dices tú, "No, porque al O final, final cae todo como medio un saco roto. Entón, obliganse a ir presencialmente, a estar ali e dicir, mira, podes me atender, por favor. Non se estou pedindo nada, exactamente que eh, que o vexes e que o valores. Eh? É complicado, porque se che dan a posibilidade de, de presentado, en la que se despois che diga, mira, pois non pois non é o que estamos buscando ou o que sexa. Diste, bueno, pero polo menos, polo menos tiveron a decencia de molestarse en a ver, como se pode axudar? Que despois pode ser ou non? Bueno, pero eso, esa, esa incomprensión por parte de eh, algúns programadores, de algúns concellos, de, de algúnas distribuidoras que viste, bueno, a ver, non che veño a roubar nada, simplemente veño a presentarte algo, por lo menos escoitame, eh? que despois o queres, o queres para ti, ou, ou, non, ou non pode ser. Vale, acordo. En, o público está educado para que se pueda vivir de taquilla. O público está educado. É que a esa expresión, o público está educado, eu non son partidario. A ver, o que hai que crear son públicos, pero o público non tens que educarlo. O público, suponer que un ten que educar o público é poñerse na situación de... Concienciado. Cambiamos si, concienciado. A mellor concienciado é unha mellor palabra. palabra. Pero aquí en, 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 Galicia todo depende do que do que lles planteses en Ribadas. É dicir, se ti lles plantexas cuestións que as que se sinten identificados, eh, a resposta vai a ser magnífica. Magnífica. É dicir, eh, a música, como se decía antes, a música, a danza, o mundo das artes, teñense que explicar a sí mesmas. É dicir, eu, por exemplo, eu non vou a un museo a leer eu vou ao museo a que o que estou vendo me diga algo ou non. Entón, cando, cando se presupón que eh, que a nosa función dende o esteario é educar, non, concienciar, sí, educar, non. Educar, a xente xa ven educada da súa casa ou do seu medio, Eh, concienciar, sí, a ver, aquí hai eh, quizáis un, case moito de a, a gratuidade eh? dende de mundo dende de, do mundo da cultura para todo o mundo. Si. Sí. Eu son partidario da, de facer as cousas asequibles. Pero cando, cando estamos falando de, de cultura, estamos falando de industrias culturais. Eh? Neste caso, o sea, unha compañía de danza é unha industria cultural, unha compañía de teatro é unha industria cultural. Eso implica, sí ou sí, a palabra cartos ¿eh? ¿no? para poder desempeñar a tua función e para poder facer un, unha vida ¿eh? o máis digna posible do teu traballo como calquera outra profesión é dicir agora xa pasa menos, pero eu recordo cando eu empecé nesta, neste instinendo eh, o que se apostaba o que se decían era ah, tú eres bailarín vale, e, e de que trabajas? non, ese é no meu traballo ou, ah, sí, coreógrafo, pero qual é o seu trabajo de verdade? Ese é o meu traballo de verdad. Hoxe en día, gracias, bueno, pois a todo, eh, hai esa conciencia de que isto é un oficio como pode ser o de fontaneiro, como pode ser o de como pode ser calquera outro. É un oficio. E os oficios están para poder vivir deles. Eso implica, evidentemente, eh, que haxa unha retribución económica polo tempo ou polo traballo feito que a cousa está cambiando, sí, que vai máis lenta do que moitas veces nos gustaría que fose, tamén. Pero bueno, co tempo, eh? Bueno, Oscar, esa última pregunta, porque sei sí, que, que ves o mundo do front, do mundo do baile tradicional, e a vosa proposta, pois pues, é o a desa danza tradicional. Mm. Como é aceptada? Porque tende a ser un, un mundo un poquinho pechado, non? Como é aceptada por o mundo folk? Xa foi máis xa foi moito máis. Hoxe en día eh, xa aceptase máis de bo grado dentro do, do mundo da danza tradicional que existan outras propostas que eh, bebendo eh, de, esa, de esa fonte inacabable que o baile popular tradicional galego poida expandirse e medrar cara a estes días. Eu penso que ten que haber propostas de todo tipo. Propostas que se atinxan o que era o mundo do baile popular tradicional estricto senso, e despois outras propostas que, sendo respetuosas, para min a palabra clave é o respeto, sendo respetuosas, co que había, co que era, e de aí poder evoluir para hoxe en día do mellor xeito posible. Hai moitos anos, cando cando eu empecé nisto, nisto eh, si había unha, un rexeitamento casi frontal, Oche decían, eso non é baile galego. Dicir, non é baile garebo, porque por que non é baile galego? Porque non le dan a monteira a eles ou os pololos elas. Ten que ser así. Non ten que ser así. Se porque, ademais, o que entendemos hoxendía por baile popular tradicional de garebo, é dunha época determinada. Eh? E dunha época determinada que vai desde finais do século XIX hasta, eh? hasta, hasta a primeira mitad do século XX. Porque a partir de aí, todos son eh, interpretacións eh, coreográficas do que un día foi. Entón, eh, hai que ser eh, cuidadoso. Penso que hai que ser cuidadoso cando, cando un hai unha proposta, eh, ten que saber de onde ven. Ten que saber de onde, de onde ven para saber a onde quere chegar. E, basicamente, se o meu traballo le vas a demostrar, pois, en vez de, hai, 20 anos, o millor. <laughs> Pues nada, muchísimas gracias. Por muchísimas aquí Y aquí tenemos un artista entonces. Por favor, <laughs> nene. Día por... o... Bien? Tres. No, ¿Sí? en o No, sea, no de hecho mañana, mañana comenzamos a montar. Bueno, pues muchísimas gracias a Anilla, muchísimas gracias a ti.